¿Cómo no imos a presumir? Si aquí hay un talentazo, si aquí hay xente, mulleres, homes, homes e mulleres construindo un proxecto co Rías Baixas Fest que é envidia nacional e internacional. É música, pero é territorio, é paisaxe, é orgullo do que somos, é o risco que asume tanta xente, as promotoras e os promotores que poñen a alma, que poñen as ideas, que poñen os proxectos, que poñen horas e horas e horas para ter algo tan extraordinario. Cando falamos de festivais na provincia de Pontevedra, falamos normalmente dunha clave que é moi directa, non? Que é o impacto turístico que temos no poder de convocatoria de tantos milleiros de persoas. Pero cada vez máis, probablemente influencia da pandemia tamén, temos que pensar que é importante atraer turismo internacional, nacional, de todo o Estado, pero tamén é moi importante atraer turismo interno e turismo de cercanía. Las Rías Baixas es un destino único que combina la costa con el interior, que tiene diferentes tipos de turismo, ¿no? Que ya no solo tenemos un patrimonio histórico, tenemos un patrimonio cultural, un turismo natural, precioso, pero también tenemos una gastronomía. No nos podemos olvidar que en todos los festivales que forman parte de las Rías Baixas podemos contar con esta gastronomía.